A presenza dos medios de comunicación ás portas da súa casa non gustou nada aos charlins. Esta mañá a prensa facía garda diante da súa propiedade en Vilanova despois de que o patriarca e o seu fillo Melchor tivesen que ser trasladados ao Hospital do Salnés tras ser atacados por dos encarapuchados. O patriarca dos charlins accedeu á vivenda nesta furgoneta. Instantes despois, o seu fillo maior Manuel fixo propio neste vehículo. Canda el, Noemí Outón, filla de Josefa Charlín, a que están a ver na imaxe, e Natalia Somoza Charlín, filla de Teresa Charlín. Instantes despois, Manuel Charlín dispoñase a abandonar a propiedade, pero ante a presenza dos medios de comunicación e despois de pedir que non se lle gravase, baixou do seu vehículo e encarouse cun dos fotógrafos. Que direito ten que se cargar unha foto? Por que se saca unha foto? Que cometí? Que delito cometí? Momentos de tensión non rematan aquí. Despois do primeiro enfrontamento, Manuel Charlín dirixiuse cara a unha xornalista que co seu teléfono móvil gravaba a escena. Despois de exixirlle que o gardase, colleu o teléfono e lanzou no chan. Acto seguido, Natalia Somoza recolleu uno, volveu a lanzar e acabou agredindo a outro fotógrafo. Esta é a secuencia recollida polas cámaras de Canal Rías Baixas. Despois destas violentas escenas, Manuel Charlín quixo defenderse. Dixo que a opinión pública está a xulgar a súa familia porque unha serie de televisión en alusión a Fariña está dando unha versión que non se corresponde coa realidade. Ustedes me condenaron. Antes dos jueces condenaronme a opinión pública. A opinión pública por culpa da prensa. Porque nunca nadie viñeron a dicirme, oye, vamos a ver que feitos son estes. Que realidade é esta? Nadie. Escribiron o que quixeron. O que quixeron. E non pode ser. Non pode ser. Que isto en 30 anos non pasou. E pasa porque unha serie de televisión está ponendo nombres. Nombres y apellidos.